Baltar ía a ser presidente da Deputación sí ou sí. A explicación das negociacións, de como se chegou ata onde estamos e de cal será o futuro que nos espera. Comezamos. As pasadas eleccións municipais reflectiron un ascenso incontestable do Partido Socialista. No territorio ourensán votáronnos 7.282 persoas máis que en 2015, pasando de 47.000 a 55.000 votos, e aumentou en gran medida o voto na cidade de Ourense. A cifra creceu en 4.508, ata 14.699 votos, onde fomos a forza máis votada. Estes resultados acabaron con máis de 3 décadas de maiorías absolutas do PP na provincia. E, polo tanto, de dominio da familia Baltar. Dende a chegada de Manuel Baltar á Deputación, o PP de Ourense descalabrouse e perdeu máis de 30.000 votos na provincia. Tal escenario abriu unha fiestra de esperanza para a maioría da poboación, e pola contra era unha ameaza para os beneficiarios da rede clientelar tecida nestas décadas. Neste espazo de ilusións e temores provinciais, a capitalidade provincial perdeu a súa independencia electoral, ao verse inmersa nun xogo onde José Manuel Baltar Blanco e Gonzalo Pérez Jácome acadaban as súas metas mediante un pacto. O primeiro, conservar a Deputación, e o segundo, acceder á cadeira municipal. Paradoxalmente, os dous grupos políticos que perderon votos respecto a 2015, 10.567 o PP e 1.977 Democracia Ourensana, tiñan, agora, a posibilidade de vencer a unirse e superar unha pequena contradición. Jácome tería que quitar ferro ás críticas feroces, insultos e denuncias contra Baltar, a quen prometeu retirar se gañaba as eleccións, mentres que Baltar esquecería o linchamento persoal sufrido cunha mestura de amnesia e ourensanía. Tragadeiras insuperables para outros, máis pecata minuta para eles. E puxéronse mans á obra a mesma noite da derrota electoral, cando o reconto de votos deixaba albiscar a caída da Deputación. Mentres, o partido que gañou as eleccións, os socialistas, anunciábamos unha rolda de encontros cos demais. A esa rolda formal no Liceo de Ourense, o primeiro en asistir foi o BNG, que amosou a súa vontade de rematar co caciquismo, así como de manterse ao marxe das tarefas de goberno en Concello e Deputación. Ciudadanos tamén apoiou a necesidade de votar con B a Baltar, mais manifestou a intención de formar parte do poder local e provincial. Jesús Vázquez subliñou que estaba aberto a todas as opcións e dixo, con estrana determinación, que ata pactaría con Jácome se llo pediu o PP, pois el era un home de partido. Jácome non asistiu a ningunha reunión formal co PSDG-PSOE no Liceo e preferiu os restaurantes, hostais e finalmente as salas do Hotel Princes como lugares para falar. Con máis ou menos formalidade, hai que dicilo, con nós. Non fixo así con outros, nomeadamente co PP, xuntándose con Miguel Tellado, secretario xeral do PPDG, e José Manuel Baltar no Hotel Araguanei de Santiago de Compostela. Retornando despois a Ourense no mesmo coche do presidente en funcións provincial, ou reuníndose con nocturnidade e por espazo de máis de 2 horas na propia casa de Baltar Pai, nas Lagoas. Proximidade e complicidade que, a vos seguro, non eran de agora. Que negociou Jácome co PSDG-PSOE? Inicialmente, rexeitou a nosa proposta de formar un goberno estable que lle outorgase un número de concellerías proporcional aos votos obtidos. Propuxémoslle un 55% para nós e un xeneroso 45% para ele. Dixo que non, e pediu 2 anos de goberno municipal para cada quen, desinteresándose da Deputación que dixo que só quereríamos nós. Algo cheiraba mal. No seguinte encontro, Jácome reiterou que os 2 anos de goberno municipal eran irrenunciables e, ademais, sería o primeiro en gobernar. Para os socialistas, deixaba os 2 seguintes e os 4 da Deputación. Nos confiamos plenamente en partidos serios como o BNG e necesitábamos tamén a Ciudadanos para garantir o cambio na Deputación, polo que acordamos a presencia de Ciudadanos nas reunións posteriores que xa serían a 3. No seo deses encontros, Jácome aumentou a súa exixencia que pasou a ser de 4 anos de mandato no Concello, para el, que nos deixemos que trasladaríamos a dirección galega do partido anticipándolle escasos visos de prosperar. Na seguinte xuntaza con Jácome e Ciudadanos, trasladamos a imposibilidade de asumir a proposta de Jácome, pois a toma de posesión no Concello non garantía a toma de posesión na Deputación. Facendo notar esta dificultade,
os socialistas fixemos unha última alternativa. O PSDG iniciaría un goberno de 2 anos no consistorio e DO do mesmo período na Deputación e mudarían os papéis nos 2 últimos anos, DO no Concello e o PSDG-PSOE na Deputación. Ciudadanos formaría parte de ambos gobernos durante os 4 anos. Precisamente, Ciudadanos cualificou de moi xenerosa a nosa proposta, como nós tamén a consideramos. Esta fórmula tiña unha vantaxe adicional. As 9 concelleiras e concelleiros socialistas non se vían obrigados a apoiar o 7 de Democracia Ourensana no Concello, pois parecía aberrante que a primeira forza política non gobernase. Alternativamente, aceptábamos que os deputados e deputadas socialistas apoiaran a DO na Deputación, pois a forza máis votada era o PP, e apartar a Baltar colmaba a necesidade de democracia provincial. Convencidos das bondades desta fórmula, Ciudadanos e PSDG, esperamos a resposta de DO, anticipando que se era negativa unha chamada telefónica anularía a reunión. Acudimos á nova xuntanza ao día seguinte sen recibir chamada algunha, e, para nosa sorpresa e indignación, DO rexeitou e insistiu nos 4 anos de goberno en solitario no Concello, pois a Deputación seica non lles interesaba. Este novo desplante foi suficiente, e tanto Ciudadanos como a nos retirámonos sen gañas de volver a tratar nada con alguén en que non se podía confiar, e de quen había sospeitas de pactos xa asinados co Partido Popular mentras gañaba tempo cos demais. Un simple tráfico de mercadorías para DO, un problema de provincia e concello para os demais. O venres e último día, DO telefoneou cunha oferta na que admitía que comezara o PSDG a gobernar no consistorio, mais limitando o alcance de goberno hasta as eleccións autonómicas, pouco máis de un ano para nós. Esta oferta, entre comillas, durou uns minutos xusto ata que recibimos informacións de que Jesús Vázquez e DO compartían espazo e festa na cafetería Marinto e que o pacto xa estaba feito. Confirmando os rumores, ao cabo deses minutos, Jácome negaba a última oferta e dicía que xa asinara co Partido Popular. A cutre fumata branca de DO estaba nas redes sociais e o engano, tanto tempo argallado, materializado. Xustamente a análise dos metadatos de ese PDF publicado nas redes sociais demostra, as claras, que cando il decía que todavía estaba o pacto sin facer, xa estaba asinado desde facía horas. En concreto, ese pacto que saliu nas redes sociais ás 19 horas xa había sido asignado pola mañá do mesmo día. Unha mestura de decepción e alivio percorreu as mentes dos negociadores do PSDG-PSOE, pois confirmábase o esperado, aínda que tratásemos ata o último momento de evitar o apaño entre PP e DO. Unha proba adicional do engano e da trampa que supuña conceder os 4 anos de goberno municipal ao PP foi o comportamento de Feijóo durante eses días. Feijóo suliñou que debían gobernar as listas máis votadas. Lo que no puede ocurrir es que el partido que gane se convierta en el perdedor y los partidos que pierdan se conviertan en gobierno. E puña como condición de goberno do PSDG-PSOE na cidade de Ourense que o noso partido entregase ao PP os gobernos das deputacións de Ourense, Lugo e Coruña. E engadía que se iso non sucedía, se vería obrigado a facer cousas que non querería, referíndose ao pacto con DO que el mismo abominaba días atrás. O certo foi que o presidente galego non abriu ningún canle de comunicación co PSDG-PSOE e o seu entorno tamén foi hermético aos intercambios de información. O propio Feijóo enviou a Miguel Tellado a Ourense para que falara un por un con cada concelleira e concelleiro do PP do Concello para garantir que votasen sí ou sí a Jácome, pois esa era a condición para que seguise sí ou sí Baltar na Deputación. Todo iso confirmaba os indicios do pacto previo entre DO e PP que xa anunciáramos durante a campaña das municipais e que xa antes levara a práctica cando gobernaba Jesús Vázquez, que dera lugar precisamente a famosa rebaixa do IBI a cambio dunha modificación de crédito coa que mellorara a atención dos servizos sociais municipais. O resto é historia sabida. O día do pleno da Constitución da Corporación Municipal será inesquecible para a historia máis vergollenta de Ourense. Os concelleiros e as concelleiras do PP votaron con nariz tapado e humillados a quen de xeito cruel e con malas formas os atacou durante os últimos anos. Despois de que as mans de Mario Guede remataran de tremer ao abrir os votos. Gonzalo Pérez Jácome. Só houbo aplausos dos membros de DO, mentres que Jesús Vázquez e o resto de integrantes do PP se ían coa cabeza gacha ou mesmo chorando, como era o caso de Ana Fernández Morenza, abandonando a casa consistorial sen facer declaracións. Só puiden dicirlles que vergoña algúns deles, como Jesús, Flora ou Eugenia. Do mesmo xeito, sairíamos as concelleiras e os concelleiros do PSDG-PSOE de Ourense se houbéramos votado a Jácome no día de autos, pero cun agravante adicional.
no momento de constitución da Corporación Provincial, para o que xa queda menos, un simple voto en branco serviría para darlle a Deputación a José Manuel Baltar. Ese era o propósito do trato de Jácome e de Baltar, que o PSDG-PSOE mordera o gancho e fundirnos en Ourense. En concreto, Jácome non só tería o poder local, senón que podería expulsar ao PSOE do goberno municipal coa confianza de que o PP nunca pactaría unha moción de censura con nós. Así mesmo, o sinalado voto en branco, nunha votación secreta, tamén colocaría o PSDG-PSOE na oposición da Deputación. Nesa situación, uns grandes resultados socialistas transformaríanse nun desastre político de difícil e longa cura. A negociación de Jácome con nós e con Ciudadanos foi só unha trampa. Como demostra o papel de sinatura do pacto entre PP e DO, o documento está redactado a ordenador e, curiosamente, a data está escrita a man. Noutras palabras, xa había tempo que fora escrito, e só estivo pendente de sinatura ata o último suspiro por se os socialistas picábamos. A pesar de que DO dicía en Facebook ás 12 da mañá que non había acordo cunha fumata negra, a esa mesma hora xa había acordo con Baltar, tal e como demostran dos metadatos do PDF co que difundiron o documento coas sinaturas de Jácome e Baltar. A proba definitiva do engano é a intransigencia de Jácome para que comenzara a gobernar o PSDG-PSOE no Concello. Por resultados, o PSDG-PSOE tiña, cando menos, que comezar a gobernar, por ser a forza máis votada na cidade. Por ética, esta razón é incuestionable. Nada xustificaría unha rendición, unha entrega da cidade a quen non recibiu o apoio da cidadanía e perdeu votos dende o último mandato. Por desconfianza, nunca regalaríamos o Concello a alguén como Jácome que carece de fiabilidade e de palabra, como quedou acreditado non só no cambio diametral de discurso contra Baltar, senón en moitas das súas palabras. Compre recordar que xa van 3 ocasións en que non gañou as eleccións e dixo que deixaría a política se iso acontecía. Sobre a base do antedito queda demostrada públicamente as falsidades e as argumentacións infantís de Jácome, unha persoa triste que se cualificou a sí mesmo como un fracasado, nunhas penosas declaracións coas que tratou de transmitir non se sabe moi ben que, cando foi nomeado alcalde de Ourense. Me siento raro porque yo he fracasado en casi todas las ilusiones que tenía en mi vida, ¿no? Por diversos motivos. He fracasado. Queda claro tamén que con estas ferramentas só hai unha certeza. Baltar ia ser presidente da Deputación sí ou sí, pois as ansias ególatras de Jácome con dar a gloria á cidade mediante el mesmo, canta vanidade, por certo, en tan pouca capacidade, e o temor de Feijóo a perder o último reduto de voto clientelar, por moito que feda o xeito en que a vontade dos votantes é secuestrada, xustifican este reiterado atropelo e freno ao desenvolvemento dunha cidade e dunha provincia que van camiño da desaparición. As mulleres e os homes do Partido Socialista non só mantemos a dignidade, senón tamén a nosa capacidade de análise para non caer en tratos perversos. Así mesmo, carecemos de ansias de poder a calquera precio, que confunden o razonamento e que afunden o progreso da terra. Aínda queda unha última oportunidade de redimir esta desfeita. O día de constitución da Corporación Provincial, os deputados de DO poderán votar a favor do PSDG-PSOE para presidir a Deputación, por ser a máis votada como alternativa a décadas de goberno corrupto e clientelar da familia Baltar. O tempo de mudar favores por dereitos e de cumprir as promesas está por dignidade por enriba dos intereses persoais, e a iso aínda non está perdido. PSDG-PSOE, BNG e Ciudadanos contribuirán a esta labor de rexeneración, progreso e cambio social. DO seguirá a ser a marioneta de Baltar e Feijóo ou, incluso, acabará fusionándose no propio PP como xa se avanza. DO aínda ten unha oportunidade. Esperemos que non defraude de novo a cidadanía. En breve teremos a resposta xa.